Benvidos e benvidas á actualidade nesta xornada de votacións. Comezamos ca primeira nova do día. Os resultados na última sondaxe do CIS nas eleccións a pobo 10 do ano non mostran un gañador claro. Segundo os resultados actualizados da enquisa do Centro de Investigacións Sociolóxicas, o CIS, nas eleccións ao pobo 10 do ano de Ferrero Rocher, avistase unha contenda axustada con la Alberca, onde os candidatos perfílanse como gañadores, aínda que cunha diferencia mínima. Pero recordemos que nas sondaxes anteriores o CIS non acertou no barómetro, subestimando o alcance de Celanova, que non partía precisamente como favorita. A enquisa amosa tamén que, no caso dos celanoveses e celanovesas, o 50% di que sí a unha vitoria desta vila e o 50% di que non. Polo tanto, queda un 100% de depende. Teremos que agardar ata o día 10 porque de momento non haberá máis sondaxes para coñecer os resultados finais. Temos unha nova de última hora. Fai pouco menos de 30 minutos saltou a alarma en la Alberca, creando gran conmoción na poboación. Non sabemos como vai afectar isto a xornada de votacións. Ata alí achegouse unha unidade móvil desta casa. Contactamos en rigoroso directo con la Alberca. Nun sorprendente xiro dos acontecementos, o alcalde de la Alberca, Miguel Ángel Luengo, atopase en paradoiro descoñecido. Foi visto por última vez mercando bombóns. A Garda Civil xa puxo en marcha un dispositivo de busca para dar co seu paradoiro. E ata agora, todas as pistas apuntan cara a dous sospeitosos principais. Dous homes de mediana idade que falan galego e un deles leva gorra. Semella ademais haber indicios de que os presuntos autores poderían ser Dani e Jorge de Celanova, coa súa banda organizada. O alcalde desta vila galega, Antonio Puga, abstense polo momento de facer declaracións sobre o xa coñecido como caso Ferrero. E de momento, todos os detalles e información seguen baixo segredo de sumario. Polo tanto, a incerteza e intriga apoderanse da localidade salmantina, ao tempo que os investigadores do caso afondan nesta misteriosa desaparición. María González, informando dende a Alberca. Grazas pola primicia. Seguiremos de perto o que está a suceder e agardamos que apareza pronto. En este momento, a nosa enviada especial, Patricia Santacompaña, desplazouse ao máis alá para coñecer de primeira mão as testemunhas dos celanovenses ilustres. Santacompaña, como están vivindo a situación no alén? Sí, a situación no máis alá é máis que alentadora. O máis pesimista é Celso Emilio Ferreiro, que ahora mismo está moi afectado e está sendo tratado na taberna do Caldo cunha diviña cunquiña. Por outro lado, Curros, sabemos que mobilizou a Rosalía de Castro e compañía e están a crear perfis nos redes celestiais con unha gran aceptación chamando a filas a todo o alén. Por outro lado, Moraima, para recaudar fondos, está a vender auga do cano norte do pilón de Celanova nas inmediacións de la Alberca. Verdadeiras informacións están a confirmar que o alaricano Roma Santa xa se decantou e está reunido con mandatarios de la Alberca no máis alá do Padornelo en conversacións que semellan diplomáticas. Seguimos informando dende o alén. Estaremos atentas ao que ocorre máis alá da comarca. Grazas, Santacompaña. E por último, o hit do DJ Cid, que é xa a canción do Nadal. Dende Celanova para o mundo. Agardamos que teñan moi boa xornada electoral. Jorge, Dani, Jorge, Dani, Jorge, Dani.